centros que colaboraron para que se pudiera desenvolver esta actividade e que quero que deades un fortísimo aplauso se pertenecedes ao CPI Santa Lucía de Moraña. Quero que aplaudades tamén se pertenecedes ao CPI don Aurelio de Cuntis, o CIP de Barro, o CPI Alfonso VII, e o Acris Helenis, aquí de casa. Unha palabra ben escollida, nun momento ben escollido, e digo máis, unha letra ben escollida, e se non prestade moita atención o que nos vai contar hoxe aquí Raquel Queizás. Un aplauso para ela, por favor. Xogando ca miña boa mentre recollíamos a roupa seca. A son unhas medias. O M pode ser un pantalón da vuelta. O gran oso. Isto é o que se conoce no ceo como a osa maior. Así que cando este verano que haxa unha boa noite e estén as estrelas no ceo, fixádevos ben nesta forma que tamén se lle chama o cazo. E así recordaredes esta lenda dos 3 guerreiros que aínda continúan na caza do oso. Era tu primeiro un barradas, sempre respiraba ratos no mar. Me facías caso, pero non me importaba. Collías primavera, cancións te cantaba de chuletiña e costillilla, e a patata frita e a xumiña rebozada, el trociño de empanada, déxame ser de centolo e un pedazo de criollo. Cómeme todo, cómeme todo. Pois, moi bo día a todos, os nenos, as nenas, os mestres e as mestras de Moraña, de Cuntis, de Barro, de Caldas, a todos. Moi bo día e parabéns por esta festa tan bonita que facedes, que me fai recordar tempos. Din que non te arrimes aos vellos, que contaxia a vellez, pero como hoxe me arrimei a xente tan nova, eu que me vou é contaxiada de xuventude, que é a que che mete ganas de rir, a que te alegra continuamente. Bueno, pois quero felicitar a xente, aos mozos e as mozas, aos máis noviños que participaron no concurso, felicitar a todos, tamén aos que non gañaron, porque presentarse é como un acto de humildade tamén, e non gañar non pasa nada. Eu non gañei moitas veces e non pasou nada. Eu presenteime hai anos a algún concurso e non o gañei. Presenteime un ano despois porque a min sí que me gustaba e gañou por unanimidade con todos os laureis. Dos xurados non vos fiedes, o que a vos gusta gardádeo, porque para todos non había oportunidade e iso non significa que non o merecerades. E ao millor máis con outro xurado, ou sexa que parabéns a todos e os gañadores que o disfruten. E agora permitídeme que vos conte ainda unha cousiña. Como me pagaron moito, pois vou vos contar unha cousiña hai unha historia e que me deu envexa escoitar esa historia tan bonita e tan ben contada. Parabéns a ti tamén. Entón vou vos contar unha moito máis breve
moito máis fácil de contar, máis breve, que fala de dous irmáns que traballaban xuntos, eran os dous labregos e tiñan o mesmo trator para os dous, compraban xuntos todas as ferramentas, as maquinarias, as sementes e saíalles máis barato. Pero un día enfadáronse, cabreáronse e xa cada un foise polo seu lado, mesmo o irmán pequeno desviou o curso do río, supoñamos do Umia, fixo que o río pasase polo medio das leiras dun e das leiras do outro, para que non se vise. Entón, o irmán maior estaba moi doído, e o pequeno tamén. E chamou á súa porta un obrero extraño, un home moi extraño que se ofreceu para traballar na súa casa no que fose, na casa do irmán maior. E díxolle: así, vostede é capaz de levantar un valo, un muro ben alto, pois fágao, levánteme un muro nesta veiga miña, ao final, que non quero ver diante a meu irmán. Mire o que fixo, que ata desviou o curso do río para poñer distancia entre nós. Entón, o obrero dispúxose a facer aquel valo e mentres o irmán maior foise a mercar provisións. Cando veu de volta non había un valo, había unha ponte. Había unha ponte que unía as dúas leiras e o irmán pequeno sai afora, ve aquela ponte e corre por ela a pegarlle un abrazo a seu irmán maior, pensando que a fixera el adrede e dicíndolle: eu que me portei tan mal contigo e ti ergueches unha ponte para unirnos. Moitas grazas, e abrazáronse os dous. O outro quedou caladiño, porque en realidade foi a ponte das palabras do irmán o que lle fixo a el tamén calar aquilo e perdoarlle todo. Non hai ponte máis indestructible que a das palabras, é máis forte aínda que as pontes romanas. Oxalá vos, que estades moito máis preparados todos do que estaba eu á vosa idade, oxalá non esquezades nunca ninguna das nosas palabras, das palabras da nosa vida. Recoñecestes os vosos poemas? Porque son os gañadores. Entón que suban, por favor, a recoller os premios Mayra e Antía Nan, do CPI Alfonso VII, Nerea Novoa García, do CEIP de Barro, Milagros Bruno, do CPI Santa Lucía, Laura Casal, do CPI Santa Lucía, Antía González Barral, do Aquis Telenis. Edificios, bosques, todo